criamos un alicante máis poderoso. Un alicante con a parte galega e unha parte portuguesa. E conseguimos abrir máis, abrir campo. Ok, xa estamos acabando. É o último, pessoal. Último, prometo, son faltan 3 minutos. Pois, vamos ver, o ano pasado, 3 profesores de portugués e xa o seguinte. Foron por estes territorios, isto é Portugal, isto é España. Okay? Foron por estes territorios, son 5 lugares de España onde, segundo, todo o mundo se fala portugués. Son territorios que pertenceron a Portugal, en algún momento da historia, a fronteira moveuse, e ainda se fala portugués. Falan só os máis vellos. Ok? Entón temos Calabor, altura de Zamora, Almedilla, Salamanca, Xalma, Salamanca, Extremadura, Alcántara e Olivenza. Son 5 lugares en España onde se fala portugués. Ok? Entón, eles foron por ali para falar coa xente. Querían ver como falaban. Facerlle preguntas e fixeron un documental. Entón, agora vamos ouvir falar con unha señora. Chámase Consuelo. Ten para volta de 70 anos. Entón, quero que reparedes en dúas cousas. Primeiro, como falan? Creo que pensedes, iso é galego, iso é portugués, cale de iso. E segundo, que dice? Que ideas transmite? Como fala e que dice? A ver se escuta ben. Ahí está, Consuelo. Todo mundo reyes, sabe, e aquí... E ese xa non fala portugués, un dos A gente nova sempre fala algumas mais pouco, só gente velha. Não são muito senhoritas, agora a gente já não trabalha como se trabalhava. Agora olha, só os cafés, para aqui e para ali a gastar as notas que lhe dão as velhas. Porque as velhas mantemos os novos. Así que ya sabe. ¿Ustedes entendíanse perfectamente con los portugueses? Yo sí. Ahora mismo me voy a Portugal y yo lo entiendo con los portugueses. ¿Mas ellos no piensan que en fin, la vida ya se habla extraño? Sí, sí. Ahí toda frontera, toda... Bueno, vamos a Guarda, vamos a Coimbra, vamos a donde... a Santiago de Compostela que ya tiene el futuro que ya corrí y falaba portugués. Hago una palabra portugués, falaba portugués. No, no falaba. ¿Os galegos también? Os galegos también falaba portugués. Más que español. Porque os galegos... Ok. Entón, primeiro, que lingua fala esta mulher? Hombre. Non sei. Galego ou portugués? Ela afirma que non. Por tanto, é unha mentirosa, por favor. Ela dixo para os dedos. Que fala? Como falamos aquí. Fala con geada. E iso por todo non existe. Como falamos aquí. E ao mesmo tempo usa palabras que non usamos castellanos. Ela dixo a palabra notas. Notas é o dinero e papel. Billete. Mas ela usa palabras portuguesa, non española. Entón, primeira dúbida interesante. Que fala esta persoa? Galego ou portugués? Outra vez é o mesmo, non vale a pena andar contando e voltas a iso. Simplemente é o mesmo, cada un fala de formas diferentes. E segundo, que ideas lanza? Ela dice, eu vou a Coimbra e falo portugués. Fala como falaba. Eu vou a Santiago de Compostela e falo portugués. Os galegos falan portugués. Qual é a vantaxe que ten Consuelo a respecto de todos nós? Que ela non pasou polo sistema educativo ela non foi educada polo sistema, pola escola polos pais para ver o galego e o portugués son cosas diferentes ela é unha persoa pura e pura ela sempre fala sempre fala así chega a Coimbra e fala como fala sempre e chega a Santiago e fala como fala sempre e pensa se eu falo así en Coimbra e falo así en Santiago e Coimbra falo como eso é moi sensato. A vantaxe competitiva de Consuelo é que non é galega. Se fose galega, non pensaría así. Bom, e eu xa acabo de provar. Xa está.